A Xunta de Galicia apoiou o sector turístico cunha liña de axudas para mellorar os aloxamentos e establecementos de restauración. Unhas subvencións ás que se sumaron en total 35 negocios na comarca do Salnés. As achegas aos seus proxectos supuxeron un investimento de 714.000 euros. Pois dicir que no conxunto da comarca do Salnés beneficiáronse 35 establecementos e supuxo unha inxección de diñeiro de 740.000 euros. Galicia está de moda, non só en España, sino que en Europa, e bueno, son probablemente moitas as causas dese éxito, pero os promotores, poño como exemplo a Maite, son un dos verdadeiros artífices que Galicia este sendo unha referencia a nivel mundial. Un destes beneficiados foi a Casa da Muiñeira de Cambados. O establecemento recibiu 15.000 euros para instalar unha piscina e aumentar a súa oferta turística. É un servicio a maiores, polo tanto a maioría dos establecementos casi todos tiñan piscina, inda que vivimos nunha zona privilegiada cerca de moi bonitas playas, hai xente que non lle apetece sair da casa, unha porque viaxen cos abuelos ou con nenos moi pequenos, entonces este é unha maneira de poder dar un servicio e un plus á casa. Dende Cambados valoran moi positivamente estas achegas que axudan a que a comarca do Salnés continúe sendo punteira no sector turístico. Estamos realmente encantados de que Cambados poida contar con establecementos deste tipo. Non é o tipo de turismo que máis abunda no noso municipio, pero creo que é unha mina por explotar. Esta casa realmente é preciosa e agora con este novo servicio de piscina estou convencido que vai gañar moito. Ademais desta liña de axudas, dende a Xunta de Galicia tamén animan a todos os beneficiarios do bono turístico a que o empreguen visitando as diferentes comarcas da comunidade. Estes bonos turísticos tiñan un desconto dun 40% da estadía nos establecementos adheridos a esta campaña. Na comarca do Salnés participan un total de 147 negocios.